Era algo que xa anunciaran. O peche do hospital vai ser que estaremos aquí pechados 24 horas para facernos o persoal para visibilizarnos e seguir protestando. E finalmente levarano a cabo. Os médicos do Hospital da Barbanza irán á folga e a data escollida é o vindeiro 1 de setembro. A convocatoria deste paro responde a diferentes motivos, entre os que se atopa principalmente o progresivo deterioro da calidade asistencial. Demandan que a xerencia da área sanitaria Santiago Barbanza atenda as súas solicitudes, entre as que se atopan saber cal é o número de pacientes hospitalizados que debe atender un internista nunha xornada de mañá ordinaria, e que solución se lle dá no caso de que esta se supere. Tamén queren unha resposta ao máximo de gardas por mes que debe asumir cada facultativo nos distintos servizos e que se estableza durante que meses debe contar a área de urxencias con 3 médicos na quenda de noite. Nos queremos sentarnos, que se protocolice que vai a pasar cando hai incidencias e cando se supón un sobreesforzo para o persoal que está traballando. Queremos que temos que buscar unha solución coa medicina interna. Non podemos estar tan poucos médicos traballando de mañán cando en outras especialidades, se pola mañán estamos menos, pois anulan consultas, claro. Eu non podo estar en 2 sitios a vez, pero iso é un presuicio para a cidadanía. En medicina interna, os pacientes están ingresados, xa están anuladas as consultas, que iso consideramos que non é a solución, que un parche e pode ser un parche que solucione a situación de sobrecarga laboral, pero desde logo crea un problema cos nosos pacientes que nós non queremos asumir. Nós queremos, a parte de traballar con calidade, queremos ver aos pacientes cando hai que velos e priorizar según o que o paciente necesite, non según que, como non hai médicos, non se prioriza. Outra das súas reclamacións garda relación co pago inmediato de todas as horas de xornada complementaria realizadas polos médicos en urxencias en 2021, que aínda están pendentes de pago.